Concello de Rianxo, luz natural. E descortesía, e desobediencia, chegar a estas portas sen pedir licencia, sen pedir licencia, sen pedir licencia, e descortesía, e desobediencia. Felices festas os reises, teñan vosas señorías, vostedes e outros máis, con praceres e alegría, alegría, alegraina, vela e ven os tres reinados, vela e ven os tres reinados, todos tres en tres cabalos. Para onde van os reises, para onde camiñaban, para San Pedro de Muros, que boa terra levaban, o camiño non sabían, unha estrela os guiaba, ai que estrela máis fermosa, que aos reises alumaba. Ofereceulle ouro como rei do gran tesouro, outro lle ofreceron mirra como rei da gran partida, outro lle ofreceron cienzo como rei do gran contento, ata os santos lle dixeron, ai que rico ofrecemento. Moi boa tarde, compañeiros, compañeiras, veciños, veciñas que ven estados aí no sofá, xa vexo moita xente por aí tomándose un tentempié, uns cubatas, evidentemente. Boa tarde a todos, benvidos e benvidas a esta xa, non sei se quinta, sexta, sétima e o gallaque infinita cabalgata das súas majestades os reis ao noso Concello de Rianxo. Son as 3:24 minutos e a cabalgata, se todo vai ben, en breves minutos vai a sair daqui da Vacariza. Imos un pouco de retraso, pero porque Rial non cortou ben o tráfico, entón estáse complicando todo un pouco, tedes que perdonar. Hoxe vai ser unha tarde, se o tempo non lo permite, e se non tamén especial para os maiores, pero como non, para os máis novos da casa. Hoxe as súas majestades, os reis de Oriente, chegan ao noso concello e temos absolutamente todo preparado. Así que aquí comeza un ano máis a cabalgata dos reis baixo o hashtag RX Cabalgata 2024. Bueno, imos ir recordando tamén a xente que está aí na súa casa. Son as 3:25, ás 4:15 xa podedes ir por Rinlo, porque pos máis pequerrechiños da casa imos ter obradoiros, imos ter absolutamente de todo, globoflexia, pinturas, bueno, todo o que queirades. Vos pedide por esa boca que hoxe o día é para vos, para os pequenos da casa. E se hai algún grande que tamén queira, pois tamén pode ir. Ás 4:30 aí en Rinlo quedamos para recibir a esta comitiva que sae en este mesmo momento. 3:26 minutos, dende a Vacariza. Iremos respectivamente pasando por todas as aldeas, todas as parroquias de Rianxo, e recordamosvos que ás 7 comeza esa recepción das súas majestades no pabillón, no mellor pabillón do mundo mundial, que é o noso querido Chema. Así que hoxe
vémonos ali, pero antes, pois iremos pasando pola porta das vosas casas para que todo o mundo da nosa vila poida disfrutar e pedirlle eses desexos ás súas majestades. E anda facendo os labores que non lle toca facer. Leva un vestido moi raro, pixama parece ser, de veludo colorado, con capucha de satén. Nin sequera sabe o día de agasallos ofrecer, pois ven pola noite boa no canto do día de Reis. E un vellote barbicano chamado Papá Noel, para que en Puerto Rei Mago se nos Primeiras rapazadas que van por este lado, mandadlle un bobico por este lado tamén, xa empezan a sair á porta da súa casa, porque este é o cometido da cabalgata de Reis ao Concello de Rianxo, que os nenos e as nenas poidan vernos dende a porta da súa casa. Boa tarde, compañeiro, como estás? Todo ben? A tope. Boas tardes, mozo. Boas tardes, mozos. Feliz ano. Feliz ano, mozos. Os pequeños ¡Hon, hon, hon! daban una estrella que cando toparon Eso es Papá Noel, ¿no? bailaron con ela. Os pequeños buscaban una estrella que cando toparon bailaron con ela. Os gatillos buscaron una estrella. Bueno, hoxe quero mandar un saúdo tamén a un bo amigo que está aí na casa con gripe, se non estaría aquí, a Brais o Joriño, que está aí na casa cheo de gripe, o pobre, que nos está vendo, me está dicindo, a ver, fala. Pois veño, vou falar, Brais. Os peixinhos buscaban una estrella que cando toparon Hola, mozo! bailaron con ela. Os peixinhos Bueno, aí vamos, cara ao ansiado pabillón con noso Chema, que temos unha preparada para hoxe. Oh. Boa tarde! bailaron con ela. Se non fai tanto
frío, saí das casas, saí da rúa, vai un día estupendo, Rianxo púxose precioso para recibir as súas majestades, que en breves poderemos falar con eles, vamos a deixar que se poñan cómodos, porque en breves poderemos escoitar esas primeiras palabras ansiadas das súas majestades, que están impresionantes. Mano, isto está cada vez mellor, mete miedo. Hola, que tal? Moi boas. Aí vamos. Estou a sudar este ano, Que tal? Moi boas. Aí vamos. Estou a sudar este ano, Abrijeime demais. Rebeca, este ano estou mucho de calor, Estou... Mete miedo, Buah. Chamozos. Non sei, caramelos, víndala, Teño 200 kilos, isto ainda non dixen, Casi unha tonelada de caramelos sin gluten, para que todo o mundo poida comelo. Depois imos tomar Cuba Libre, para os caramelos son sin gluten. Non vos preocupar, está todo controlado. Caramelos sin gluten. Vamos. A ver a que ten montada Bandín no auditorio. Dixéronme que este ano espectacular, Fuegos de artificio, buah. Este ano espectacular. E aquí xa me van pasando info para máis adiante de toda a mi madrinha. Isto é toda a xente que colaborou. Madre mía, menuda liada, Uf. Sí, señor. Canta xente traballando, Parece mentira, Rebeca? Ti viches que barbaridade de xente. Di Rebeca, non me nombres. Pois nada, Rebeca, esta será a última vez que te nombremos. Non pasa nada. Hai miles de espectadores xa aí véndonos desde as súas casas, xa me están escribindo. Hai xente que quedou para ver a cabalgata de Reis de Rianxo. Bueno, supoño que tamén para comer, para tomar aí uns ágapes, vamos a deixar así. Dime. Bueno, aquí vamos, Madre mía, canta xente vai aquí. Estou lendo aquí a orde da comitiva. Madre mía, fogueteiro. Entendo que é o que vai botando os petardos para decir, ei, aquí estamos. Ese é o primeiro de todos. Vai ir parando por aí, botando bombas. Feliz ano, mozos! Xente de Catoira que van ver a... Sois de Rianxo ou de Catoira? Son de Catoira. De Rianxo, ai, bueno. Pero xa mira, xente de Catoira cruzando a ponte para vir ver a cabalgata de Reis de Rianxo. Iso é o que está pasando, señores, porque si, Rianxo está de moda e a cabalgata de Rianxo cada ano sabemos que vai a máis. Repito, vou convidar tamén aos de Boiro, aos de Ribeira, aos da Pobra, a todos eses concellos que queren tamén ter unha cabalgata como a de Rianxo, que collen o coche e que fagan como os de Catoira, que se acheguen, que veñan ata Rianxo, porque hoxe estaremos disponibles para todos eles. Madre mía, pero estou vendo aquí os vehículos, isto non ten sentido ningún. O fogueteiro, o vehículo de obras, o das fotos, a policía local, a protección civil, o club de remo, patrimonio, obras, a carroza de remo, Tarrío Suárez, o Castelo da Lúa, a Balea, cámaras, Reis Magos, máis obras. Madre mía, pero canta xente traballa aquí. Isto que parece Inditex, madre mía. Que barbaridade. E así toda a tarde, contándovos o que está pasando en directo, 3:35, dentro do Concello de Rianxo. Moita xente aquí este ano, podemos montar un guateque. Manolo, mira para aquí. Oh, pirim, pirim, pim, pim. Vamos todos na casa.
Que ben canta este, Claro que sí, que temazo, o Pirín Pim Pim. Canta xente estará aí na casa ahora dicindo que verdadeiro temazo que ben o estamos pasando aquí de sobremesa, vendo a mellor cabalgata do mundo, que por moito que dixa Abel Caballero, a mellor cabalgata do mundo está en Rianxo. E contaremos moitas cousas, teño moitos papeles, parecen aquí, non sei, Perro Sanxe, pero no, tranquilos. Vou intentar non mentir moito xa tarde e vou vos contar moitas cousas. Teño aquí apuntado, moitísimas cousas. Están dicindo polo YouTube, facede o favor, decidille aos pajes e ás súas majestades que se poñan contentos, que están en Rianxo, non en Boiro, non? Eu se están en Boiro están chorando, pois eu entendo, pero xa que veñen a Rianxo, que fajan o favor e que se poñan aí un sorriso na boca, que a verdad é que os pequerrechos da casa van a agradecer. Bueno, haberá moita xente nova que está aí na casa preguntando: mamá, papá, eu este ano porteime ben, avisarías aos reis, non? Os reis teñen unha lista, eu antes Melchor estuve encotilleando así un pouco, ten unha lista, nombres e apelidos, con cousas apuntadas, depois contarános el, pero os xoguetes máis demandados deste ano son a PlayStation 5, a Nancy Aitana, que esa está triunfando este ano, o Funko de Lilo e Stitch, e creo que tamén me dixeron a Nintendo Switch, non era? Mais ou menos, eses eran así os máis demandados. Pero bueno, logo iremos vendo todo o que nos teñen que contar, porque a ruta debe seguir, e se todo está en orden, a cabalgata sigue xa o seu destino rumbo a Isorna, a Brión, Mimá. Ti sabes a todos os sitios que a todos os sitios que imos ir agora? Ti sabes ata como a Rianxo? Claro, para ti dir Rianxo, para que Rianxo, ti sabes cantos kilómetros imos percorrer no día de hoxe? 32 kilómetros e 500 metros sin salir do pobo. Que barbaridade. Imos pisar un pouco Boiro, pero para que os de Boiro tamén vexan o que é unha cabalgata ben organizada, con xente que fai ben as cousas. Buah, que barbaridade. Temos todo preparado. A bicicleta, xa decía Shakira. Xa decía Shakira, cuidado con la bicicleta. E con Piqué tamén, que nunha destas gira o manillar e empotrámonos todos. Bueno, ímos ir ao lío. Levamos unha cantidad de espectáculo aquí arriba. Bueno. Aquí tamén hai lume, fume, confeti, non? Puxo aquí, bandín audio, confeti. E iso quere dicir que aquí hai troula, E aquí, isto vai ser el Nova Más. Imos convertir Rianxo en Gotham, como fai un pouco Abel Caballero aí en Vigo, pero non o noso xeito, que mola máis. Direivos cousas, mira, a xente da outra banda, a xente de Catoira toda,
mirando a cabalgata de Rianxo. A mí é que me fai ilusión a min isto, Que din? Vamos a ir dicindo a toda esa xente que está na casa que tamén pode ir comentando, non? Rebeca. Se non funciona, pois vamos a facer que funcione. A ver, queremos feedback. Os que estades na casa, podedes comentarnos, o sea, podedes entrar no YouTube, podedes entrar no Facebook. Está desactivado. Porque é contido para nenos. Vou chamar ahora mismo ao señor YouTube. Ahora mismo chamo e solucionámoslo. Hola, boas tardes, está por aí YouTube? Sí, pois mira, fai favor e arréglame o chat porque a xente da casa ten ganas de escribir aquí isto está mal, isto está ben e terán que poder, non? Ou que? Ou... Vale. Vale, creo que xa está. Sí, vale, veña, chao. Xa está o señor YouTube adueñándose do tema e en breves poderedes ir comentando. A mí xa me chegan por aquí cousas que din... Que barbaridade din aquí. Que guai, estamos na casa vendo vos. Vamos a mandar un saúdo, mira, a Ana, que está aí co seu tío Agustín, están véndonos, que me mandan unha foto. Estamos véndoche. Vamos a mandar un bico grande a Ana, que os Reis Magos xa saben que Ana este ano se portou moi ben, como todos os nenos e nenas de Rianxo, evidentemente, que nos están vendo e que estarán, pois, desexando que cheguedes, sobre todo desexando regalos. Vos, ao mellor, bueno, para os regalos, eu creo que en breve xa poderemos falar coas súas majestades para saber que é o que nos teñen que contar e nós imos seguindo o camiño xa cara a Brión, ir saindo as vosas fiestras, as vosos balcóns. Non fai moito frío, así que podes salir á rúa tamén. E recordamos vos, porque son xa as 4 menos cuarto, que a partir das 4:30 en Rinlo temos montado ali unha boa. Vamos ter de todo, obradoiros, pa maiores, pa pequenos, pa pintarse a cara, pa pintarse o pelo, pa facer cousas con globos. Ali vai haber de absolutamente de todo, porque Rianxo volve a ter a mellor cabalgata do mundo, señores, isto é así. Mirade pa aquí, vai a puente, Que puente. Por aquí veñen os agasallos, di Melchor, sí? Xa poden ser os agasallos máis bonitos que o puente, porque o que o fixo quedou a cabeza aliviada, Pero bueno, a verdade é que está moi ben, está moi bonito, un puente moi robusto, e sobre todo que nos comunica con Catoira, por eso os veciños de Catoira elixen Rianxo de novo para ver aos Reis Magos. Aí o temos, que fermosura de ponte, pola que van vir os veciños de Catoira para visitarnos hoxe, claro que sí. Mandamos esa mensaxe tamén a Boiro, a Pobra, a Padrón, a todos. Vin de Rianxo porque a tarde de hoxe, pois, non creo que a teñades mellor en outro lado. Feliz ano! Boa tarde, feliz noite de Reis! Uns que saen á porta, outros que este ano elixen as fiestras, señora X. Hasta logo, compañeira, feliz noite de Reis! Vamos collendo xa rumbo, ahora o camión empeza a andar e xa empeza a facer un pouco máis de fresco. Mozos! Feliz ano! Feliz noite de Reis! Que alegría volver a ver a todos os veciños, do pobo, Que bonito. E os postes que están tumbados tamén. Mira que barbaridade ese poste de la luz. Quen fai un poste da luz de madeira? Nunca se fixaron de madeira. Me enterrar un poste de madeira na terra, pois, bueno, ten consecuencias.
Mira, aquí xa empezamos a ter chavalería. Epa, que me mato. Xa empeza a haber chavalería con móviles na man. Que barbaridade. Cantos móviles agasallará hoxe Melchor, Gaspar e Baltasar, Uf. Están os de Apple fregando as mans. E para ali arriba tamén, feliz noite. Feliz ano, claro que sí. Chao, mozos. Que tal se portou o pequerrecho? Sí. Bueno, este ano, para a xente que ainda non nos veu, xa estamos collendo o camiño Brión. Este ano temos a cabalgata máis grande da historia de Rianxo e imos ter unha recepción no mellor pabellón do mundo, que é o pabellón na honra ao noso bo amigo Chema. Temos unha preparada ali dentro para que estedes cómodos, para que non teñades frío, para que non chova. Vamos a intentar ter de absolutamente todo. Hasta creo que Dori Mari vai ter do licor café, así que cuidado con eso. ¡Feliz noite, guapos! ¡Feliz ano! ¡Feliz noite! Cantos pequerrechos xa de Isorna estarán dicindo ai que ben me portei eu este ano. Estará seu pai por detrás. Bueno, tú veches días. Tú veches días moi bien, pero tú veches días que isto foi un escándalo, Pero bueno, eso pásanos a todos, claro. Boa noite, compañeira. Hasta logo. Eu xa pensei que sonaba o reloj. Se me dicir, ainda non son as 4, está sonando a alarma, non. Son as 4 menos 12 minutos. E nós seguimos en directo, como sempre, en riguroso directo, xa collendo rumbo cara a Brión, así que a xente de Isorna, a xente de Brión, xente das Cortes, xa que vai saindo pola porta, porque ti sabes a que temos montada hoxe? Espectacular. Confetis. Hai eu non sei cantas toneladas. Se dice toneladas de confeti. Toneladas de confeti, aquí hai de todo, home. Feliz noite, mozos. Feliz ano. Feliz ano. E feliz noite. Que tal se portou a pequerrecha dai? Ben. Sí, bueno, día nai, bueno. Fixo que puido. Fixo ben, home, fixo ben, que tamén é o que levamos. Hai que portarse un pouco mal ás veces, senón tamén anda a cousa... Bueno, venos adiantando un coche con un tipo no tellado, pero polo resto todo bien. Entendo que todo ben, porque conduce a policía, así que malo será, non que pase nada, dis. Tranquilo, Rial non vos vai multar. Non pasa nada, está todo controlado. Todo ben. Canta xente de Catoira mirando para Rianxo dicindo que barbaridade, que envexa, que cabalgata montaron estes. Pois sí, veciños de Catoira, boa tarde, podedes vir vernos, porque a cabalgata acaba de comezar e son aínda as 4 menos 10, madre mía, toda a tarde para poder disfrutar deste holgorio e todo que ainda non bichedes, claro. Boa tarde, mozos, feliz ano. Bueno, ahora xa empezan a coller ritmo, vamos costa arriba, así que tede cuidado por aí atrás, agarrádevos. Non vai a ser o demonio. E ide mirando para as polas dos árboles, porque despois falareivos delas, que tamén serán un factor moi importante a ter en conta hoxe. A ver como están os pinos.
Bueno, xa empezamos a parar coches. Isto vai ser un... Vamos ter que empezar a botar coches ás cunetas, porque para pasar con todo o que levamos este ano, isto non é nin medio normal, Isto xa empeza a chover. Non chove, tranquilos. Non chove. Vamos a aguantar un pouquiño, ainda non chove. Bueno, se chove, se cae algún chaparrón, non vos preocupar, porque aquí está todo pensado. E as súas majestades van chegar a Rianxo, sí ou sí, impolutos, para recibir a todos os nenos e nenas que recordamos, aínda que este ano levemos ao pabellón por mor do tempo esta recepción, estarán ali ata que o último neno e nena de Rianxo poida sentarse no seu colo e entregarlle a súa carta. Así que pedimos paciencia, comprensión, porque o pabellón ten un aforo que evidentemente por seguridade imos a respetar. Así que todo está controlado, todo está pensado para que o día de hoxe sexa un día moi bonito en todos os fogares dos rianxeiros e rianxeiras. Vemos ir camuflando, parece que empeza a chover un pouco. Mira que paraugas nos fixeron, que... Pero tu bicho, que maravilla de paraugas, Ti queres rollo azafata destas de... Madre mía, que barbaridade. É que... Todo. E fai non ben, con actitud... é por ti, perdón, vale. Vale, pensei que era por mí. Eu vou dicir, que majo, non? Bueno, cousas que poden pasar, que é que chova. Tendo en conta que estamos en Galicia, que voen cousas, tamén poden pasar. Os paxaros voan, as bolsas tamén, Tamén voan moitas bolsas. Por aí vamos todo ben, por aí atrás todo ben, equipo, sí? Primeiro a seguridade. Todo ben. Xa ven o sol, tranquilos todos, está todo controlado. Xa foi Julián Bustelo chamar a Meteo Galicia e dixo: bota máis nubes para fora daqui, que se non te reviento. E efectivamente marchou a nube, marchou a choiva e volveu o sol a Rianxo, que ganas tiñamos de sol, Ora agarradevos que esta curva, cuidado aquí, que esta vai vos facer bailar un pouco. Pero bueno, aquí hai chofer, aquí hai chofer. Esta curva sempre dixen eu, hai que baixala un día derrapando, pero nunca me atreví, macho. Boa noite, amiga! Feliz noite de Reis! Portácheste ben? Portouse moi ben, din por aí abaixo. Todo o mundo di que se porta ben, pero ainda non encontrei o primeiro que dixa, bueno, a verdade é que este ano liei un pouco bastante. Eu porteime demasiado ben, de feito estou me asustando do ben que me estou portando. Buah, el non va máis. Empeza a refrescar, así que se baixades a Rianxo xa a noite, traede unha bufandiña, traede aí un anorak, que a noite sempre refresca. Nós seguimos entrando na zona de Brión, hai que decir a toda a xente, non? Leiro, Brión, que vaya saindo a súa fachada, a súa casa. E nós seguimos, compañeiros. Esta canción sempre me gustou moitísimo. E a ti tamén, Toma ya. Canta rapazada, canta cousa bonita temos nós na nosa terra, Madre mía. Que maravilla de sitio. Boa noite, feliz ano! Feliz ano, familia! E vamos mandarlle tamén un bico e unha aperta grande á xente que estará xa entrando no pabillón, non? Bueno, de momento estará Xacobo de Mínimo Eventos,
que ten todo preparado. Bandín tamén estará, vamos a mandar un bico porque xa me están dicindo que nos están vendo, que eles están listos e nós tamén estamos listos. Teremos un Belén vivinte con fogo fatuo que non poden faltar evidentemente en calquer cousa que se faga en Rianxo, pero a noite de Reis fainos especial ilusión porque Dorimari sempre trae un pouquiño do seu licor café e a verdade é que hoxe vamos ter que probalo. Mandamos un bico para toda a xente que está no pabillón e recordámosvos que a partir das 5:30, así como vos decimos que ás 4:30 en Ringlo pasarán cousas, teremos obradoiros, xogos para os cativos, ás 5:30 tamén podemos ir indo para o pabillón porque aí abriremos as portas e comezaremos a recibir a esas primeiras e primeiros convidados da tarde. E recordámosvos, pedímosvos paciencia á hora de acceder ao recinto porque na tarde de hoxe seremos miles os que nos xuntaremos na Vila Rianxeira e o aforo, como ben dixemos, vai ser limitado pola nosa seguridade. Así que, aí o decimos, son as 4 en punto, nós estamos xa por Leiro. Boa tarde, familia, como estades? Que hai moita xente xa pola rúa e aparte que nos sale un sol. Oh! Que barbaridade, queda empatado isto con Meteo Galicia. Queda enchamado a Pemán a decirlle, Pemán, corta má chuvia, lo que pidas. Pois aí o temos. Boa noite! Feliz Reis! Feliz ano! Canto traballo hai nestas carrozas, canto traballo da xente do Concello, de obras, de todos os colaboradores. Que barbaridade. E a xente que estades aí na casa, estou vos vendo aí, estades estupendos, aí sentados. Mira aquel ai Dios, non será un cubata a esta hora da tarde, non será, home, bueno, que mal pensados son. 4 da tarde e a xente de sobremesa dicindo que orgullo que en Rianxo teñamos unha cabalgata como esta. Pois a verdade é que sí, un orgullo que cada ano, como podedes ver, pois vai a máis. Este ano a cabalgata máis grande da historia da nosa vila, que non vai deixar indiferente a ninguén, evidentemente, é que xa está entrando por Leiro, creo que xa está ali Cacharro Motero con todo preparado, xa ten todo listo, e de contado nós tamén vos presentaremos, como non, as súas majestades que están desexando falar cos cativos da casa. A Melchor xa lle pega a risa e a min tamén.
Bueno, a xente de Leiro, vou dicir que xa estamos aquí xa. Canta xente, vexo moita chimenea encendida, a xente está co YouTube vendo Concello de Rianxo, porque aquí esta tarde é imperdible. E evidentemente nós temos que estar á altura. Moita xente traballando todo o ano para que o día de hoxe teña sentido. Moitos nenos portándose moi ben, claro. Marra, miau. Guai, guai, guau. Mira cantos pequechos temos deste lado, que barbaridade. Mira canta rapazada. Que gusto ver a xente nova, que ben se portaron todo o ano. Que tal se portaron por aí, eses pequerrechos? Ben, portáronse ben, seguro. Non sei eu, Podemos chegar xa aí a de Anxo, que chamo eu, non? Podemos chegar a de Anxo, estamos xa por Leiro, todo preparado. Podemos facer poupa de todo aquí, isto vai ser, buah. Pero creo que agora pode ser un bo sitio para accionar o primer disparo de confeti. Eu creo que temos todo preparado. A ver, tede cuidado cas cabezas, porque a mí faime especial ilusión de darlle ao botón. Todo cuidado na casa, que imos disparar aquí. Cantos kilos de confeti? 1000 kilos de confeti. Eso só no Leiro, imagínate que queda ainda. Bueno, señores, doy aquí. Cando queira eu. Rollo 3, 2, 1, va. Toma ya. ¡Viva Leiro, señores! ¡Feliz noite! ¡Qué barbaridad! 500.000 kilos de confeti. Aquí hoxe vamos ter de absolutamente todo. Isto vai ser el nova más. Bueno, vemos xa o noso alcalde, Julián Bustelo, por aquí, que evidentemente tamén está seguindo a cabalgata. Moi orgulloso, por certo, de todo o traballo que se leva feito este ano. Confeti, xa vos dixen, vamos ter lume, fuegos de artificios, e hoxe temos de absolutamente todo, que é o que non vimos ter nós. Todo preparado. Avísame. Feliz ano, feliz noite. Feliz noite, feliz ano. Que tal se portou a pequerrecha, ben ou mal? Uf, mal. Mal. Rebeca, ti que opinas? Todo ben? Shhh. Vale, vale. É que Rebeca é moi vergonzosa. É tremenda, Non me van ter nada ao rei, non, que xa me trouxeron, que xa lle preguntei. Unha play, ves? Eu pedinlle a play. Van falar ahora. Pero vamos a agardar porque a xente da casa ainda está de sobremesa. Vamos a esperar ahora 4:10 en 20 minutos en Rinlo. Ti sabes a que temos montada en Rinlo? Diste que non se sabe. Hai nubes negras. Bueno, para as nubes negras mandámolas pa Boiro. Imos ir avisando, vale? Bueno, a xente que vai baixando ao pueblo, que vai tomar un café, que poñen no YouTube a cabalgata, que vai comprar unha peza de roupa, porque outra das cousas bonitas desta cabalgata é
mercar no noso concello, señores, porque sempre vai traer premio, así que nós seguimos con toda a ilusión. Eu creo que xa coas ganas de falar pois con Melchor, no? Xa vai sendo horas, son as 4:10 da tarde. Vamos a preguntar polo menos cantos agasallos traedes hoxe para os rianxeiros e para as rianxeiras. Aquí, como todos os anos, miles e miles. Que tal os recibiu Rianxo? A xente portouse ben a porta das súas casas porque está ilusionada. Miraste má lista outro día, cantos habrá? Un montón, Un montón. Eso é imposible contar. Buah, eso é imposible de contar, bueno. Traen agasallos xa non só para Rianxo, sino que se hai alguén de Boiro que pensa que pode quedar sen agasallo, que veña a Rianxo, porque atendemos a todo o mundo. Aquí todos son benvidos. Aquí todos son benvidos. Bueno, esas primeiras palabras do noso... Vai empezar a chover, non? Madre mía, canta xente aí abaixo, isto sí que é barbaridade, Compañeiro, feliz ano. Aquí hai moita cativada, rapaces. Eu creo que xa esta xente quer ir escoitando a Reis, esta xente ten ganas de escoitar a Melchor, ten ganas de escoitar a Gaspar. Non sei que tal estar a Gaspar, moi estar. Compañeiros, nós imos seguindo, aquí xa fai fresco, idemos abrigando se baixades ao pueblo, porque hoxe o día vai estar frío. Xa decía Diego Viaño que xa vai estar o día congelado. Mira canta xente nova temos no pueblo, que orgullo, que barbaridade. Boa tarde, mozos, que tal se portaron eses pequechos? Portáronse ben? Non sei eu, vin algunha carta por aí, Algunha carta que se nos queda, pero que recordamos. Boa tarde, familia, feliz ano. As cartas de todos os rianxeiros e rianxeiras que evidentemente poderán entregar no pabillón, no mellor pabillón do mundo que é o do noso querido Chema. Aí estaremos hasta que o último neno, a última nena de Rianxo entre pola porta. Bueno, señores maiores tamén, evidentemente, que sabemos que vai máis caramelos, porque o ano pasado ainda me acordo de algunha que encheu o bolso, así que, cuidado. Pero temos unha tonelada de caramelos sin gluten, ojo. Sin gluten, depois xa tomaremos 25 cervezas, pero caramelos sin gluten que non falten. Oh.
tal? Concello de Rianxo, luz natural. Eu creo que non chove. Hoxe, si tedes un mínimo de duda, non vai chover. Tranquilos. Non vos preocupar. Festas os reises son as segundas do ano, onde hai duques e doncelas, o rei tigue o aguinaldo, e nos tamén yo pedimos a este cabaleiro honrado, que a noite está moi fría, non se pode tolerar, os zapatos valen caros, non os podemos danar. Caeu a folla da viña, caeu a folla da viña, viva os amos da casa, e baila a súa familia. Mellor cabalgata do mundo, danos igual, non pasa nada. Tranquilo, que Rianxo, estamos aquí. De Rianxo para lá non chove. Feliz ano, feliz noite. Tranquilos todos que non chove hoxe. Feliz Reis, mozos, feliz ano. Bueno, Boa tarde, familia. Hola, Ana. Que tal se portou a pequecha? Ben ou mal? Ben, é o grande... Así, ¿no? Boa tarde, mozo. Tranquilo, dale para fora que non chove. Tranquilo, non chove nadinha. Isto é unha barbaridade. Non pasa nada. Non chove casi nada. Vos, salid afora, saudad as majestades. Despois se miraremos, hombre. Boa noite, moza! Feliz Rei! Adiós, amigos! Familia, boa tarde! Que tal se portaron os pequechos? Portáronse ben, non sei eu, di Adriana, bueno. Boa noite, familia, boa tarde! Feliz Reis a todos!
Va, verdad, está encendido, A xente que chega xa ás Cortes, nós baixamos esta fermosa rúa, xa vemos Rianxo, mira que esplendoroso como brilla, Tá a xente de Boiro flipando, boa tarde, flipando coa cabalgata de Rianxo, e agora aquí eu creo que temos que accionar o turbo, Boa tarde, xente das Cortes. Boa tarde, mozos. Hola, Charo, como estás? Portácheste ben? Chao, familia. Feliz ano. Os caramelos na deseso. Boa tarde, A bolsa, Iván. 5 euros. Boa tarde. Feliz noite, familia. Bueno, xemos Fincheira, dirección Rianxo. Temos todo preparado. Isto vai ser... Adiós, moza. Salta. Mira aí arriba os cativos, que tal se portaron? Oi, a carta, que tal... Chao, Carme. Chao, chicos. Todo ben? Bueno, nós seguimos collendo ruta, xa parou de chover. Madre mía, chegar a Rianxo, isto non va máis, xa sabíamos que non iba a chover nada. Boa tarde, familia. Cantos cativos hai por aquí. Vai ser jodido coller esa carta, pero... Hola, familia, boa tarde, feliz Reis. Vai collendo forma isto, xa non chove, xa entramos en Rianxo. Boa tarde, como estades? Ben, todos ben? Perfecto. Hola, mozas, como estades? Que tal se portaron os pequerrechos? Así, Carlos Cés, madre mía, non sei que tal se portaría este ano, porque o pasado foi un desastre. Dixeronme, nin un regalo, nin un... Vamos, non lle van traer nin carbón. Boa tarde, familia, que tal os pequechos? Ben? Portáronse ben? Iso é importante. Chao, familia. Un bico. Que bonito colegio, vistes? Que ben quedou. Oh, que ben quedou. Moito me gusta onde puxaron o grafiti novo ali na costa abaixo. Hola, Antón. Eso, xa estou a decir que os caramelos en Picariños. Estamos a preguntar por eles. Home, ao 20% me dixo que os deixa. Está todo con... Madre mía, que aquí liada. Boa tarde, familia, como estades? Hola, que tal, Mateo? Feliz Reis. Que ben quedou o colegio este ano, Madre mía, que ben, Xa lle gustaría aos de Boiro ter un colegio como o noso, cousa bonita, Coidado se vindes a Rianxo, control na rotonda do colegio. Está Rial Camoto. Hola, Luis. Feliz ano, familia. Canta ilusión, canta xente, verdad, que boas vibras. Familia, feliz ano, feliz Reis. Canta ilusión, Véselle ilusión na cara dos cativos, Melchor. Esta xente quere agasallos, Chao, mozos, feliz Reis. Que tal se portaron por aí abaixo, ben? Bueno, din ali, bueno. Fomos cargando temporal, como se puido.
Chao, familia. Melchor, aquí tes fans, eh? Hasta logo, amiga. Feliz noite. Estou-me fijando que Rianxo é bonitísimo se o miras desde aquí, eh? Que barbaridade, pensei que eran... Xo, non, oh, que cousa bonita, oh. Ainda hai terreno por aquí para edificar, estou-me fijando tamén. Tede cuidado como veña Maía. Bueno, ahora vamos a subir unha costa peligrosa, tede cuidado. A ver si vamos a ir abaixo todos. Chao, Loli, que tal te portaches este ano? Ben, sí, non te creo. Tede cuidado se vides a Rianxo, que aquí onde a conservera de Rianxiño está a Guardia Civil e a Policía. Controlen Rianxiño. Media, que dicindo a xente que vaya saindo, porque aquí temos absolutamente de todo. Vamos, temos unha montada hoxe. Feliz Reis, compañeira. Melchor, trouxeche ya algo a Centola, que díxome que se portou moi ben este ano. Díxome, boa, Centola dolle tener unha parrilla nova. que ben se portou este ano, que barbaridade. Hola, mira, mira, mira. Gracias, guapas. Qué bonito, eh. Esto que era antes son das monxas, que ahora xa non sei como lle vou chamar, non sei se lle vou chamar. Oh. Pazo de Rianxiño vou chamar, vale. Que é o que iba a ser o centro de día. No, ainda vai ser. Ou non? Xa non vai ser. Ah, noutro sitio. Bueno, pues a ver se o fan, que hai moita xente aí tamén peleando. Vamos a mandar un bico para esa xente que está aí peleando todo o ano porque haxa cousas en Rianxo, claro que sí. Vamos a mandar un bico forte. Estou vendo moitos Papá Noeles colgados das ventanas que non hai maneira de que entren, macho. Adiós, pequerrecho. ¡Ey! ¡Feliz ano! Que tal se portou esa pequerrecha? Que maravilla, eh? Que ben se porta Rianxeiros e Rianxeiras. Que bonito é o instituto tamén, verdad? Oh! Nin que levaba o tempo sin vir por aquí, é precioso, eh? Cada ano que pasa, gústame máis. Quedoulle a cabeza aliviada, que hago fixo, que me mato. Boa tarde, que tal se portou ese pequerrecho? Ben, día nai, bueno. Así, non sei eu. Algo liou fijo, vamos. Estou vendo con perspectiva, este ano temos unha cabalgata de cuidado, agárrate, que este Boiro non colle, Isto mételo na calle ancha de Boiro e ao largo non colle. Estarán os de Boiro envidiosos, evidentemente, bueno, imos dicir que para o ano, se queren, poden vir ver al Rianxo. Hai moita xente de Boiro esperando. Claro, claro, a Ribeira, a Puebla, a Padrón, a Catoira, xa vimos en Rianxo vendo a cabalgata, vamos dicir que imos chegar hasta Boiro.
É que a cabalgata de Rianxo vai pisar Boiro hoxe. Se queren poden vir, invitámonos, están convidados a vir ao mellor pabillón do mundo que é o de Rianxo, o pabillón de Chema, compañeiros. Imos para diante, que nos queda unha tarde. Uf, a mí xa me dá a Jorge, ainda non empecé, Cuidado. Estamos xa no instituto, a xente de Rianxiño xa andará por aí abaixo. Moitos nenos vos en Rianxiño, Bueno, vamos a mandar un bico tamén ao Concello de Dodro. Boa tarde, Eloi. Moi importante, que nos están vendo tamén. Madre mía, que hai aquí montada, la Virgen María. La Virgen María. Vémonos despois para os caramelos. Son sin gluten. Boa tarde. E aquí chegamos á primeira parada, non? Imos parar porque as súas majestades teñen que tomar algo, non? Imos seguir. Vale, imos facer unha pequena parada. Home, se chivo dicir eu que non aguanto falando máis tempo. Ei, que me matas! Bueno, imos facer unha pequeniña parada, así que vou dicir a xente que está aí na súa casa, non se vai interrumpir a emisión, senón que aí imos parar, pero casi nada. Temos aquí moita xente que foi moi boa, por exemplo, Herminia, a xente de Rianxiño que se porta de maravilla sempre, a verdad, non hai duda ningún. Vamos facer unha pequena parada, as súas majestades van tomar un cafeiño quente. Eu se hai tamén igual tomo un pouco de café, se hai licor mellor. Despois xa volvemos, non? Así que nada, en breves minutos estaremos aquí con a cabalgata inclusiva e para todo Rianxo, compañeiros. Vamos tomar un café. Imos, veña. ¿Se me oye? ¿Se me oye? Hola. ¿Se me oye?
Concello de Rianxo, luz natural. É descortesía, E desobediencia chegar a estas portas sen pedir licencia, sen pedir licencia, sen pedir licencia. E descortesía, e desobediencia. Felices festas os reises teñan vosas señorías, vostedes e outros máis con praceres e alegría. Alegría, alegraina, vela e ven os tres reinados, vela e ven os tres reinados, todos tres en tres cabalos. Para onde van os reises, para onde camiñaban, para San Pedro de Muros, que boa terra levaban. O camiño non sabían, unha estrela os guiaba. Ai, que estrela máis fermosa, que aos reises alumaba. Un ofereceu de ouro como rei do gran tesouro, outro lle ofreceron mirra como rei da gran partida, outro lle ofreceron cienzo como rei do gran contento. Ata os santos lle dixeron, ai, que rico ofrecemento. Felices festas os reises son as segundas do ano, onde hai duques e doncelas, o rei pide o aguinaldo. E nos tamén yo pedimos a este caballero honrado, que a noite está moi fría, non se pode tolerar. Os zapatos valen caros, non os podemos danar. Caeu a folla da viña, caeu a folla da viña. Vivan os amos da casa, e vai a súa familia.
Concello de Rianxo. Luz natural. E descortesía E desobediencia chegar a estas portas sen pedir licencia, sen pedir licencia, sen pedir licencia. E descortesía, e desobediencia. Felices festas os reises, teñan vosas señorías, vostedes e outros máis, con praceres e alegría, alegría, alegraina. Vela e ven os tres reinados, vela e ven os tres reinados, todos tres en tres cabalos. Para onde van os reises, para onde camiñaban, para San Pedro de Muros, que boa terra levaban. O camiño non sabían, unha estrela os guiaba. Ai, que estrela máis fermosa, que aos reises alumaba. Un ofereceulle ouro como rei do gran tesouro, outro lle ofreceron mirra como rei da gran partida, outro lle ofreceron cienso como rei do gran contento. Anda os santos lle dixeron, ai, que rico ofrecemento. Felices festas os reises, son as segundas do ano, onde hai duques e doncelas, o rei pide o aguinaldo, e nos tamén yo pedimos a este cabaleiro honrado, que a noite está moi fría, non se pode tolerar. Os zapatos valen caros, non os podemos danar. Caeu a folla da viña, caeu a folla da viña, vivan os amos da casa, e baila a súa familia.
Concello de Rianxo, luz natural. E descortesía E desobediencia chegar a estas portas sen pedir licencia, sen pedir licencia, sen pedir licencia. E descortesía, e desobediencia. Felices festas os reises teñan vosas señorías, vostedes e outros máis con praceres e alegría. Alegría, alegraina, vela e ven os tres reinados, vela e ven os tres reinados, todos tres en tres cabalos. Para onde van os reises, para onde camiñaban, para San Pedro de Muros, que boa terra levaban. O camiño non sabían, unha estrela os guiaba. Ai, que estrela máis fermosa, que aos reises alumaba. Un ofereceu de ouro como rei do gran tesouro, outro lle ofreceron mirra como rei da gran partida, outro lle ofreceron cienso como rei do gran contento. Ata os santos lle dixeron, ai, que rico ofrecemento. Felices festas os reises son as segundas do ano, onde hai duques e doncelas, o rei pide o aguinaldo, e nos tamén yo pedimos a este cabaleiro honrado, que a noite está moi fría, non se pode tolerar. Os zapatos valen caros, non os podemos danar. Caeu a folla da viña, caeu a folla da viña, vivan os amos da casa, e vai a súa familia.
Concello de Rianxo, luz natural. E descortesía, e desobediencia, chegar a estas portas sen pedir licencia, sen pedir licencia, sen pedir licencia, e descortesía, e desobediencia. Felices festas os reises, teñan vosas señorías, vostedes e outros máis, con praceres e alegría, alegría, alegraina, vela e ven os tres reinados, vela e ven os tres reinados, todos tres en tres cabalos. Para onde van os reises, para onde camiñaban, para San Pedro de Muros, que boa terra levaban, o camiño non sabían, unha estrela os guiaba, ai que estrela máis fermosa, que aos reises alumaba. Ofereceulle ouro como rei do gran tesouro, outro lle ofreceron mirra como rei da gran partida, outro lle ofreceron cienzo como rei do gran contento, ata os santos lle dixeron, ai que rico ofrecemento. Os reises son as segundas do ano, onde hai duques e doncelas, o rei pide o aguinaldo, e nos tamén yo pedimos a este cabaleiro honrado, que a noite está moi fría, non se pode tolerar, os zapatos valen caros, non os podemos danar. Caeu a folla da viña, caeu a folla da viña, viva os amos da casa, e vai a súa familia. Ni sequera sabe o día de agasallos ofrecer, pois ven pola noite boa no canto do día de Reis, e un vello de barbicano chamado Papá Noel, para que un cuarto rei mago se nos chegaba en tres. Bueno, pois si todos estades. No, espera.
estamos. Ainda non estamos en el aire. Foi boísimo. O mellor me dixeron que o mellor de Rianxiño é parte do estranxeiro. Home, claro, o jefe de Rianxiño. En Lidia dixeron que tuvo días. Hubo días que... Dios. E cando atoparon Dios. bailaron con ela os pitiños buscaban unha estrela Benito, que tal se portou Herminia? e cando Portouse ben? Di que sí. bailaron Todo bien, todo non hai problema. A funcionar. Bueno, non sei se estamos lá arriba ou non. Ainda non, non? o neno que xa naceu esta noite de Nadal la a quen queres ti alumear o neno que xa naceu esta noite de Nadal os gatiños buscaban unha estrela e cando atoparon bailaron con ela os gatiños buscaban unha estrela e cando Hola, amigo Julián Bustelo. Qué barbaridad de cabalgata lió este ano Rianxo. ¡Oh! ¡Qué barbaridad! Hola, amigo Julián Bustelo. Qué barbaridad de cabalgata lió este ano Rianxo. ¡Oh! Qué barbaridad de cabalgata. Cabalgata máis grande da historia do pueblo, Julián Bustelo, futuro. Aquí, bueno, presente xa, claro. Arranca. Sin lactosa tamén. Polo non leva nada. Os caramelos. Caramelos sin lactosa e sin gluten. Cuidado. Eso é verdad. Sin lactosa tamén. Esto non vale para nada. Como vai ser un caramelo sin gluten e sin lactosa? Eso é como tomar un Cuba Libre sin whisky. Vou coller outro micro, que é este, creo. Bueno, ahora xa estamos no aire, non? Xa podemos empezar a botar por fora ou ainda non? Xa estamos, sí. Pois son así con puntos, salimos do Pazo de Rianxiño, deixamos Rianxiño que son os mellores aí, esa xente de Rianxiño, e imos baixando xa cara ao resto de Rianxo, porque evidentemente, chao Benito, pórtate ben. Este ano a cabalgata é a máis grande do mundo, a máis grande de Galicia, parte do estranxeiro, e vai chegar a todas as aldeas, a todas as parroquias da nosa vila. Direivos unha cousa xa, para os que estades na casa, os obradoiros de Rinlo, imos a movelos por seguridade e tamén para darlle un pouco de visibilidade a un lugar que vai dar moito que falar nos próximos meses en Rianxo, que vai ser o mercado municipal. Xusto enfrente ao pabillón, aí vamos ubicar todos estes obradoiros para os máis pequenos e pequenas da casa. Así que se queredes ir, xa estarán abertos a partir de agora mesmo. Chao, mozas, boa tarde. Para feliz
Chao, familia. Feliz noite. A ilusión que chega. Está aí de a vernos porque isto non ten desperdicio. Familia, boa tarde. Feliz noite de Reis. Que barbaridade. Ahora co lucerío que vamos ter aquí. Buah. Máis de 11 millóns de luces LED. Postas por bandín, o sea que ao mellor son 9.000, pero bueno, a intención a conta. Temos aquí feito unha escacheira, Feliz noite, mozas. Feliz ano. Que tal se portou a pequena derecha? Portouse ben? Sí. Está aquí. Feliz noite de Reis. Melchor, aquí tes un montón de xente que está seguro de que quere falar contigo, pero vamos. Que tal, rapazos? Boa noite. Feliz noite de Reis. Que tal se portaron os pequenos? Que tal se portou o Río? Hasta luego, Mató. Cuidado que chega o frío, Boa noite, Xulia. Que tal se portou Hola, Xulia? Portouse ben? Portouse malo, abuelo Moncho. Di Carme que así, que ao mellor, portouse un pouquiño mal, bueno. Feliz noite, familia. Saúda, Duarte. Mira, vai portouse cojonuda, mándalle aí, Melchor. Hasta luego, traballadoras. Feliz noite, chavales. Aí. Que lucerío, que barbaridade, máis de 11 millóns de focos LED. Isto é unha barbaridade, Que barbaridade. Boa noite, familia, feliz noite. Boa noite, Joaquín. Melchor. Aquí hai dous nenos, Darío e Amanda, que se portaron. Son moi bons nenos, Portáronse moi ben os dous. Os maiores non sei, pero os pequenos dixéronme que maravilla. Feliz noite, Monbús. Ides chegar tarde. Así que podedes vir tranquilamente a disfrutar. Boa noite, familia. Porque chegamos á Lareira, Que noites no Lareira temos botado aquí, E as que nos quedan. Mira canta xente. Feliz ano. Que tal se portou Jesús? Ricardo. Brais, amigo. Feliz ano. Que alegría ver tanta xente. Está isto xa, mira a caravana que temos aquí montada, porque a xente xa vai para Rianxo, vai ao mercado, vai á praza, ao mercado municipal, xusto en fronte ao pabillón, un lugar que vai dar moito que falar nestes próximos meses, porque van a pasar moitísimas cousas aí. Unha delas, os obradoiros que montamos esta tarde para todos os pequenos e pequenas. Abrimos o pabellón en 22 minutos.
Xa verá xente na porta. Boa noite, familia. Xente que xa agarda no pazo, outros que esperan na ventana dicindo, a ver, a mellor non chove, vou ir hasta lá. Chao, familia, boa noite. Boa noite, Pazo, como estades? A xente reclama nos A ver caramelos. esas roscas. A xente reclama nos caramelos, pero hai que explicar que os caramelos os imos dar no pabellón. Temos unha tonelada de caramelos sin gluten e sin lactosa. Pa todos. Feliz ano, familia. Ah, que me di por aquí que os dejas a tope, van tirando caramelos. Pa xente que non vai a Rianxo, vale, vale. Bueno, pois se vedes os dejas a tope, feliz ano. Mira aí a xente véndonos en streaming, un bico aí. Feliz ano, familia. Cuidado cas curvas que se cascarja o demonio, eh. Feliz ano, amigo. Ten cuidado co móvil que está real aí adiante. Hasta logo, Carla. Estamos liando unha de atraco aquí, eh. Que bicha caravana que hai aquí montada. Tirrin. Feliz ano, amigo. Pi, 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 pi. Para aí abaixo tamén. Máquina. Motos adiantando por un lado, luces por outro, xente no día que está flipando. Toda barbaridade. Ide salindo de Tarajoña xa pa fora, aquí imos pa aí. Campo de pasos en nada, en 3 minutos estamos aí. Igual 4 ou 5, pero en 5 fijo. 5 minutos campo de pasos, imos aí. Chao familia, boa noite, feliz noite de Reis. Canta ilusión, biches, a xente está deseando, non pode parar, está deseando regalos. Está dicindo, a cabalgata moi bien, pero eu quero a Play 5. Eu tamén. Chao familia. Feliz noite, amigos. Arregla ben a moto que depois caen as rodas. Venimos pasar por debaixo dunha das pontes máis conflictivas dos últimos anos. Cuidado cas cabezas. Madre mía, que hai liada nese coche. A xente dirá, mi madriña que teñen montada en Rianxo. Esta é xente de Boiro, vindo de Boiro, para ver a cabalgata en Rianxo, que maravilla. A verdade é que sí. Bueno, agora moito ollo, xa vamos ir avisando. Motos da policía local na rotonda de Té. Está Rial fora. Moito ollo, Familia, feliz ano, feliz noite. Xente de Boiro vindo a ver a cabalgata a Rianxo, que barbaridade. Mira pa aquí, mira como está a autovía. Enfocada a autovía. Que vexa a xente que entra, a xente de Boiro, de Ribeira, de Puebla, que ven a propósito. Que veñen a propósito a ver a cabalgata a Rianxo. Que barbaridade. Chao familia, feliz noite. Carla, que tal se portaron por aí este ano? E di Carla, bueno. Aquí ven un capirajo que dixo, fai un día estupendo. E fai un día estupendo para baixar polo río.
Claro que sí, feliz noite, amigo. Feliz noite, familia. Chao, Thor. Teño unos papeles na man, estou me fijando que teño unos papeles na man que parece aquí un político, pero que temos tanto para agradecer hoxe. Estamos achegando, enfilando a recta de Fachán, estamos achegando a Taragoña, así que imos ir dicindo á xente que saia ás súas portas, ás súas casas. Familia, boa noite. E imoslle dicir á xente que os agasallos serán no pabillón municipal, no mellor pabillón municipal do mundo, que é o do noso querido Chema. Así que logo direivos moitas cousas. Teño aquí apuntado agradecementos, entidades, empresas colaboradoras. Buah, teño moitísimo para contar, pero ahora non é o momento. Direivos, ide xa espabilando, 5:15, vémonos no mercado municipal xa. En 15 minutos abrimos o pabellón. E a continuación dai, pois, irán pasando cousas en Rianxo. Recordade que de Rinlo para diante temos un espectáculo de luces, fuegos, hai de todo, hai o que vos queirades. E os Reis Magos que xa están recén chegados, pero xa están asentados, non, Rebeca? Boa tarde, familia, como estades? Boa tarde. Boa noite. Feliz noite, Taragoña. Feliz noite de Reis. Mira canta xente temos aquí, Melchor, desexando xa falar con vos, entregarlle as súas cartas, cantas peticións haberá hoxe en Taragoña. Boa noite, Taragoña! Boa noite! Imos decir tamén á xente de Boiro que se quera chegarse a Veloso, imos chegar hasta ali, así que boa noite. Sección de Boiro, de Ribeira, da Pobra, dales a tempo de vir. Boa noite, familia. Feliz noite de Rei. Dando a velas, piñóns e máis figos, pasos, amendoas moi doces, castañas e pipas, melindres e noces e máis figos, paso para un turrón duro. Boa noite, familia. Dando a velas, piñóns e máis figos, pasos, amendoas moi doces, castañas e pipas, melindres e noces e máis figos, pasos. Que tal se portou a dar este ano? Portouse ben, seguro. Feliz noite, familia.
Rialda de Muiños, moito ollo. Aí non é real. Chao, familia. Que tal se portou esa pequerrecha? Portouse ben, ten cara de que se portou ben. Claro que sí. ¡Feliz noite, familia! ¿Cómo estás por aí arriba? Ben, eso é importante, claro que sí. Melchor, aquí vas ter unha barbaridade de nenos desexando falar contigo, fijo. Canta xente aí en Taragolla, canta xente nova, que barbaridade, que maravilla. A pesar do frío, da choiva, aí está a xente. Boa noite, Taragolla! ¡Feliz noite! Hola, que tal? Boa noite, boa tarde, Taragolla, feliz ano! Esa xente aí no Mercamás, o mellor turrón do pueblo! Miña soiña, como te beso, como el cariño, como te ofrezco, porque si pensas pasar. Boa noite, Che María. Boa noite, Che María, feliz ano! Non le va xeito desa maneira, non le va xeito desa maneira, non le va xeito, non le va xeito desa maneira, non le va xeito desa maneira, non le va xeito desa maneira, non le va xeito, non le va xeito. Feliz noite, familia! Vamos xa camiñando Taragolla xa para dicir o último aviso á xente de Boiro que queira ver a cabalgata máis espectacular de toda Galicia, pois que se achegue xa a Beluso porque xa estamos chegando. Boa noite, que tal? Como se portaron os pequerrechos? Ben, sí? Aí estamos. Sempre se porta moi ben a xente en Taragolla, Melchor. Este ano dixeronme que dos que mellor se portaron. Dejé la batería que estaba, pero tengo otra encima. En un momento dado la voy a tener que cambiar, ¿vale? Pero dejé la que hay. Para Taragolla é para todas as parroquias de Rianxa, incluso a Juba de Boiro, Boa noite, amigas. Feliz ano. Feliz noite, amiga! Feliz ano! Fresco moito estimada, darte un boleto. Desta maneira, si leva xeito, desta maneira, si leva xeito, desta maneira, si leva xeito, si leva xeito. Desta maneira, si leva xeito, desta maneira, si leva xeito, desta maneira, si leva xeito, si leva. Hasta logo, Corregal! Feliz noite de Rei! Si leva xeito, desta maneira, si leva xeito, desta maneira. Feliz noite, amigo! Vale, listo. Feliz noite, familia! Boa noite, boa noite. Pequerrechos! Que tal se portou pequeno, ben? Vais ao pequeno. Feliz noite, pequeno! Boa noite, nenos. Que tal se portan os pequenos en Taragolla, ben? Eu creo que sí, Mi madriña, aí abaixo temos unha barbaridade de nenos, que barbaridade. Que alegría ver tantos cativos no pobo,
Aparte ahora van baixar todos, imos ir ali ao pabillón, ao mellor pabillón do mundo, evidentemente. Vamos que a noite está. Boa noite, familia. Vindos levas castañolas e o seu pandeiro pascuala. Vindos levas castañolas e o seu pandeiro pascuala. La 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 la. Boa noite, amigos. Boa noite. Boa noite. Feliz Reis, familia. Bonito, que cariña tan galana, un camino tan bonito, mira. Las losas montañas, un camino tan bonito, miran las losas montañas. Si está xente de Boiro en Rianxo é porque algo estamos facendo ben. Xente da Pobra, de Boiro, de Ribeira. Vinde para Rianxo, que é o mellor do mundo. Aquí estamos. A mellor cabalgata da historia. Xa non só do Barbanza, senón de medio Galicia. Cuidado. Mozas, feliz noite. Feliz noite, chicas. Canta xente aí no confort, madre mía. Por que será? Boa noite, familia. Que tal se Boa portaron os noite, pequeños? Taragoña. Que tal se portaron eses pequerrechos? Ben. E os de atrás, os grandes? Eses son, eses cuidado, Cuidado aí atrás. Boa noite, mozos. Bueno, ahora sí, xa, por último aviso, para a xente que está en Boiro e que quere ver unha cabalgata como Dios manda, que veña a Beluso, porque estamos a punto de chegar. Con todo o cariño, porque nós amamos a xente de Boiro, visitámonos todos os sábados, sobre todo. Cantas tardes ali na Tonos, Madre mía, cantas tardes ali no Open e no Pousada das Ánimas, aquilo era unha barbaridade. Sigue sendo, pero no tema cabalgata, xo di arrima o mellor en Rianxo como a regata. Así que pa diante sempre. Mozos, xa estamos chegando. Estamos chegando, casi imos pisar Boiro hoxe, Eu creo que algún destes coches é de Boiro fijo. Fijo. Xente de Boiro que ven ver a cabalgata de Reis a Rianxo. Benvidos, benvidas. Moitas gracias por visitarnos. Estamos vos agardando cos brazos abertos. Boa tarde, familia. Que tal se portaron eses pequenos? Ben? Ben ou mal? Sí? E por aí arriba, que tal se portou esa xente de aí arriba? Ben? Di o jefe da casa, bueno, tuveron días. Estamos de los ranas.
Moito ollo ás carrozas, están montando o radar xusto en Beluso. O a pasar a de Camaño. Que atardecer bonito nos deixa o noso Rianxo, que barbaridade. Xa empeza a caer o sol, a luz acompaña. Fai un pouco de fresco, pero fai un día estupendo para baixar ao pobo, tomar un chocolatiño quente, unha manzanilla e vir visitar aos Reis. Recordamos que o mercado municipal xa está habilitado para os máis pequenos e que o pabillón en 2 minutos vai abrir as súas portas para as primeiras recepcións. Os Reis chegarán aí máis ou menos ás 7 e pouco, non? Rebeca, máis ou menos a que hora chegan os Reis? 7:15. Ás 6:30 en Rinlo, non? Iso sabémoslo todos. Ás 6:30 vémonos aí en Rinlo. Vamos a dar un pouquiño máis, porque mirad onde estamos. Aquí temos o cartel que delimita un concello co outro. Entón vamos a intentar pasar, por favor, do cartel para dicir que a cabalgata máis grande do mundo é a de Rianxo, pero que tamén ven a Boiro. Por se alguén a quere ver, canta xente en Boiro, madre mía. Xente de Boiro, que barbaridade. E xa, para avisar, se nos podedes ir etiquetándonos nas fotos que vayades facendo, etiquetádenos aí, pois en Facebook e en Instagram, baixo ese hashtag RX Cabalgata 2024. E ide traendo esas cartas, porque os Reis Magos recolleránas todas. Hola, mozos. Bótame aquí, que che acollo eu. A ver, ya. Que acollo. Vamos a coller esta carta e vai, dereitiña. Gracias, colega. Moitas gracias, Boiro, moitas gracias. Gracias polo recibimento. Imos de volta xa para a nosa vila e veñen con nós, Rebeca, isto é espectacular. O deste ano é el Nova Más. Dijo Rebeca para que pareza que traballas ti sola. Feliz noite, amigo. Aí van os do Monbús. O Monbús cheo para Rianxo, para ver a cabalgata, aí o temos. Feliz noite, familia, aí adentro, a todos. Xa casi vai Valeiro, claro, a xente quedou en Rianxo. Espectacular.
Feliz noite, pequerrechos. Boa tarde. Bueno, xa hai que ir avisando a xente do Araño, de Burés, de Buía, que vayan xa dispoñéndose, non? Imos palo. E agora xa lle imos ir pedindo á xente. Son as 6 menos 25, aí sobre as 6 e cuarto, 6 e media, que vayan indo para Rinlo. Temos unha montada de Rinlo, pô! Iso vai ser unha barbaridade. O de Rinlo non vai ter nin nombre. Xa temos tamén o mercado municipal, xa está preparado. O Belén Vivinte de Fogo Fato xa está aberto. O sea que máis queremos? Témolo todo. Boa noite, Confort, como estades? Estes nenos todos foron moi bons. Marra miau, encántame esta canción. Marra ma miau. Feliz noite, pequena. Feliz noite, amigos. Os de Boiro tamén. Bueno, xa empeza a caer o sol, ahora vamos. De familia. Bueno, fai un pouco de fresco, Ahora sí, Rebeca. Está a gasolina máis barata en Rianxo que en Boiro, que o sepades todos. Valcarce, amigos. Estamos que lo tiramos. Cuña publicitaria para esta cabalgata 2024. Chao, familia. A ver si me podes volver a poñer a canción esta del gato. Boa noite, familia. Epa. No. ¡Feliz noite! ¡Feliz noite, amigos! ¡Feliz ano, claro que sí! Que ben se porta sempre a xente, Sobre todo cando veñen os reis, verdad? Ti biche? Non hai un que dijo o contrario. Adiós, mozas! ¡Feliz noite!
Pero ahora xa empeza o lucerío, Agora isto 11 millóns, contei no seu, 11 millóns de luces LED. O que pasa que igual hai 5 ou 6 mil que non van a alumbrar hoxe. Pero poñer puxamos 11.000. A xente que xa está no pabellón estará dicindo que ben se está aquí dentro. Vos sabes a que temos montada ali dentro? Oh, temos absolutamente de todo. Chao familia, feliz noite. Que tal se portou ese pequerrecho? Ben. Feliz noite. Adeus. Chao jefes, boa noite. Chao familia, boa noite. Vale. ¿Lo quieres ya? Vale, adelante, chicos. 6 menos 20 da tarde e nós xa estamos por Taragoña camiñando para avisar a toda a xente que está aí na casa, por Araño, por Burés, por Buía, por Asados, que vayan saindo, que vayan cantando esos lugares emblemáticos das nosas parroquias, das nosas aldeas, porque os Reis Magos, as súas majestades, xa están listos para chegar a todos os cativos e cativas de Rianxo. Direivos máis, temos montada unha ahora mismo no mercado municipal. Iso é unha barbaridade o que temos ali montado, Temos de todo, temos globoflexia, talleres de pintura, todo o que queiran os nenos ali o van a ter. Porque sí, en Rianxo pasa de absolutamente todo, Rebeca, verdad? Que di ela, non me dixas o meu nombre. Vou chamar Pipo a partir de ahora. Uxía, vale. Chao familia, boa noite. Chao familia, boas noites. Mandaronvos parar ou parachedes porque quixéstedes? Quixéstedes, que elegancia, que saber estar, que xente que sabe. Chao amigos. Cantos nenos temos aquí en Taragoña, canta xente boa. Mira para aquí, canta xente aquí en Campo de Pazos. Tamén está Chamaría para darnos paso. Chamaría, todo controlado. Feliz noite. Feliz noite de Reis, Taragoña. Boa noite. Boa noite. Este ano, oye esto, feliz noite chicos. Temos unha tonelada, 20, démolos, en serio. Sin lactosa e sin gluten este ano. 2 toneladas. 2 toneladas de caramelos sin gluten e sin lactosa, para que todo o mundo poida consumilos. O que eu chamo unha cabalgata inclusiva, compañeiros, claro que sí, para todo o mundo. Familia, boa noite. Máquina, feliz noite.
Xa está a xente de Buxaina acicalándose, que xa vin eu por aquí algunha. Boa noite, familia. Porque aquí hoxe temos unha montada, un espectáculo, luces, fume, fuegos de artificio, temos de todo. Boa noite, familia. Feliz ano. Xa está Buxaina casi lista hoxe, pero temos unha preparada. Oh, que a xente veña para o pabellón, porque ti sabes a que temos ali montada? Ti sabes a que temos ali montada? Eso vai ser unha barbaridade. Mozas, mozos, feliz noite. Feliz noite, Iago. Familia, feliz noite de Reis. Como estades? Ben? Eso é importante, claro que sí. E nós xa imos encamiñando cara a xente do Araño, cara a xente de Burés, cara a xente de Asados, que xa se vayan preparando, non? Que poñan unha chaqueta, sí, iso é importante porque empeza a refrescar. Aquí xa fai un pouco de frío. Pero nin tan mal, nin tan mal. Este ano, moi ben, moi ben. Nótase que é a mellor cabalgata do mundo, porque incluso hasta iso miraron o tempo. Sabíamos que non iba a chover, e non choveu. Viste? Está todo pensado. Familia, feliz noite. Feliz noite, Taragoña. Feliz noite, Repsol. Como estades? Bueno, Repsol como entidad. Rollo... Que tal se portou Eva este ano? Dixéronme por aí abaixo que así. Portouse ben? Sí? Vale, controlado. Chao, familia. Que tal se portou Manolo este ano? Regulán. Anda así asá, Bueno, aí vamos, nin tan mal, chicos. Vamos chocar en hora, Son as 6 menos 13 minutos. Eu creo que aí as 6:30, 7 menos cuarto vamos poñer. En 5 anos, por primeira vez, imos chegar puntuales a Rianxo. Bueno, digo aquí, non cantes victoria. Hai que vendelo así, home. Despois, ainda que cheguemos un pouco tarde, tampouco nos van a pedrear. Aí vamos. Imos en hora, Boa noite, familia. Feliz noite de Reis. Feliz noite, mozos. Deixa chover. Xente na casa cantando esta, De ti no me inesmoraré. Ui. Boa noite, Pacheco, como estades? Todo ben? Feliz noite, familia. Bota para dentro que o collemos. Bota que o collemos. Moitas gracias. Gracias. Ahora sí, ahora xa vamos. El no va más. Moitas gracias.
daría imagen y Pablo daría... Boa noite, Emilio. Feliz Reis. Podes falar a esta cámara. Vale. Desde aí, desde aí. Vale, aí te va, Bueno. Prevenido y hablando. Ahora sí, ahora xa este é o complemento perfecto que me faltaba. Moitas gracias a esa familia que me trouxo o que ahora vai ser o meu mellor gorro da historia. Moitísimas gracias de corazón, vou no guardar con moito cariño. E nós xa imos de dicir á xente de Burés, do Araño, que vaya saindo xa, que vayan indo para asados, porque tamén hoxe hai que chulear da árbore natural máis grande do mundo iluminada, que tamén a temos en Rianxo, evidentemente. Está aí en asados e agora falaremos dela. 30 e pico metros ou unha cousa así, superando a New York, a París, temos de todo. Isto é unha barbaridade. Boa noite, familia. Como estades por aí abaixo? Moi guapas esas bicis, aí tuneadas. Os tres, non, un, dos, tres, foi malo. Bueno. Inda menos malo, Un, dos, tres, portouse mal, fijo. Eu quero saber cal dos tres. O do medio liou unha parda, fijo. Como se chama ese neno? Alex. Álvaro. Alex portouse fatal. Como no? Alex portouse moi ben. Sí. Foron os tres moi bons. Vamos a quedar 2 minutos sin audio de narrador, Levantamos ambiente.
Boa noite. Que tal se portan por aquí os nenos? Que tal se portou Noa e Ibai, que me dixeron que andaban aí. A ver os da casilla. Feliz noite. Feliz noite, casilla. Feliz noite, feliz reis pequenos. Boa noite, nenos. Chao, mozas. Moi bo tema este. Feliz no... Oh, qué pintaza ten eso, madre la virgen. Vaya rosca. Madre santa. Feliz noite, mozos. Feliz noite. Boa noite. ¿Dónde estarán? Na, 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 na. Feliz noite, mozos, mozas, familia. Canta xente vendo streaming, qué barbaridad. Estou vendo os números, flipante, increíble, os datos. Qué barbaridad, miles de personas xa na casa. ¡Feliz noite! Boa noite. ¡Feliz noite, moza! ¡Feliz ano! ¡Feliz noite, familia! ¡Feliz noite, chicos! Boa noite.
Que tal se portaron eses pequerrechos? Hola. Feliz noite, amigo. Feliz noite, familia. Como estades? Boa Os noite, caramelos Araño. son sin gluten e sin lactosa no campo. Temos 2 toneladas. 2 toneladas. Flipas. 2 toneladas. Guapísimos. Pero sin gluten e sin lactosa, Eu non sabía que existía eso. Boa noite, Araño. Boa noite, Araño. Boa noite, familia. Boa noite. Ai, ai. Xente tomando chocolatiños quentes. Eles sí que saben, home, eles sí que saben. Para quentar o corpo, que falta fai co fresquiño que vai facer esta noite. As súas majestades tamén son moito de chocolate, Boa noite. Boa noite, familia. Feliz ano. Bueno, xa imos collendo aí, dicindo ya a xente de Buía, a xente de Burés, de Asados, que vayan xa salindo, non? Xa tiñan que estar fora. Pois estamos en retardo, xa tiñan que estar fora. Familia, feliz ano. A ver esa carta, Boa noite. a ver si podo Dalle coller aquí este. A ver si chejo eu a collela. Collella aí, collella aí. Outra carta que chega para as súas majestades. Que barbaridade. Feliz noite, compañeiros. Feliz noite, amiga. Compañeiro. Forte aperta para aí. Queres cantar, Rebeca? Con micrófono. Ai, cántalle aí unha peza, home. Boa noite. Boa noite, amigo. Pensa que mando bolsillo, salúdame, polo menos. Como ven a chavalada hoxe en día. Ni siquiera che van traer carbón. Boa noite. Boa noite, mozas. Como estades? Portáchedes vos ben? De maravilla. Ese no, pois a ese Ti carbón. tampouco. Mozas, feliz noite de Reis.
A xente ten ilusión, Melchor, eu espero que trouxerades un bo carro cheo de agasallos porque a xente está moi ilusionada con vos hoxe. Pequechos, como estades? Boas. Os grandes xa sei que portaxedes vos ben, pero os pequenos, bueno, andan aí. Feliz noite, amigo. Tiña un sobre na man, non sei se era unha multa ou unha carta. Esa xente das Miráns, que tal se portaron? Feliz noite, Pepe, familia. Feliz noite, chicas. Familia, feliz noite de Reis. Cuidado coas cabezas. Amigo, feliz noite. Buía, feliz noite, como estades? Boa noite, Buía. Estamos xa polo Barbanza aquí, fan un churrasco que É un carneiro. é un bo carneiro. As súas majestades fijo que o probaron. Os callos tamén moi ben. Así que mandamos un saúdo á xente da parrillada da Barbanza, que as súas majestades están desexando ir comer o churrasco, din. Boa noite. Feliz noite, feliz ano. Boa noite, familia. Feliz noite de Reis. Boa noite, familia. Que ben se por
toda a xente este ano por Burés, polo Araño, por Tarajoña. E ahora imos a asados, que xa é onde mellor se porta sempre. Este ano a árbore natural alumeada máis grande do mundo. Cuidado, que non decimos nós, que o dimos de fora. Veu un tipo de Nueva York a propósito a medir. A ver se era verdad, biches. Rebeca, é verdad ou non? Uxía. Feliz noite, Burés! Que tal se portaron os espequerrechos? Boa noite, Burés! O do media do Unión, ese Elías Pardas, Cuidado aí, que hai canteira no Unión. Familia, feliz noite! Feliz noite, familia! Feliz noite, familia, como estades? Boa noite. Hola, Iker. Hola, Iker. O alcantarillado. Hai que poñer as pilas ao alcalde. Sí. Bueno, mandamos un mensaje. Aquí piden alcantarillas. Eso vanyo pedir aos Reis Magos e os Reis Magos vanyo traer. Xa paramos na de Felipe Cés. Hai que pedir, non pasa nada. Todo vai chegar, non se preocupen. Claro que sí. ¡Feliz noite, pequeno! ¡Feliz noite! Que tal se portaron esos pequechos? Boa noite, chicos. Sí. Feliz noite, familia. Como estades? Que tal por aí abaixo, ben? Naceu hoxe na montaña.
Cuidado, Mira ahora. No, ves atrás. ¿Qué tal se portaron por ahí arriba? Hola, Ana. Melchor, aquí hai que deixar algún regalo de máis. Moitos, aí moitos. Moitos. Ahora se música diferente. Se de payaso. Sabes todas. Suena fin. Feliz noite, familia, como estades? Que tal se portou ese pequerrecho? Sí, moi ben. Aí estamos. Boa noite, amigos. Feliz Día de Reis. Que ben se porta sempre a xente de Asados. É increíble. Dos mellores, Uxía, dos mellores. Amiga, feliz noite. Ahora aquí volvamos a que tal. O árbol da iglesia. Familia, feliz noite. Que tal se portaron os pequechos da casa, ben? Sí? E os maiores? Aí, vale. Feliz noite, amigo. Feliz noite, mozos. Boa noite, Martín. Boa noite, familia. Eu creo que deste lado. Aquí hai. Boa noite. Va a disparar, Pablo. Bueno, no sé, Pablo, ¿cómo es? No, va a disparar en breve. Feliz noite de Reis Asados. Como estades? Feliz Boa noite, Asado.
A árbore máis grande do mundo tamén a temos en Rianxo. Claro que sí. A cabalgata máis grande, a árbore máis grande, os máis traballadores, a mellor xente está aquí en Rianxo, Viva amigo. Batalla. Feliz noite de Reis. E nós seguimos recordando a xente que poden achegarse ao mercado municipal, onde este ano van pasar moitísimas cousas. Chegan nos flores, que bonita esta, encántame. Preciosas, meto miedo. Feliz noite, mozas, como estades? Que tal se portaron os pequenos? Dani, que tal te portaches? A ver esa rosca do gandulo. Hasta logo, familia. Toño, feliz noite. Feliz noite, amigo. Feliz noite, familia, feliz noite, Miguel. Como estás? Ben, fai frío. Paso de río e pabellón. Feliz noite, Atalaya, feliz noite, asados. Boa noite, asados. Como están os pequenos? Que tal se portaron os pequenos? Boa noite. Que tal se portou Xito? Feliz noite, familia. Feliz noite, Valentina, familia. Boa noite. Bastos. Boa noite. Feliz noite a todos. Boa noite. Familia. Feliz ano tamén. Hasta logo, mozas. Feliz ano. Moi bo tema este, está sonando. Creo que son as tanxugueiras, ¿no? DJ Rebeca. Ok. Feliz ano, Miguel. Que tal se portaron os pequenos? Bueno, foron E os zafados. grandes. Chao, colegas. Feliz noite, familia. Como estades? Que tal se portaron os pequenos da casa? Hasta logo, feliz ano.
Feliz noite, amigos. Que bonita está Santa Lucía, familia, feliz noite. Moi boa esta canción, A min licor café, a min bambo, a chis. Non nada pode salir mal. Feliz noite. E vamos ir xa dicindo que a xente vaya deixando YouTube en contra da nosa retransmisión, pero que se vayan indo para Rinlo, porque a que temos montada ali, vaya barbaridade, vai estar Pipo bailando, me din, desnudo con un jorro de Papá Noel, así que, bueno, se non vos queredes perder a Pipo e o resto das actuacións, ide collendo xa camiño a Rinlo. Moza, feliz ano, feliz noite. Mañán é Navidad. Feliz noite, Monte Grande. Feliz noite, Román e compañía. Feliz noite. Feliz Reis. Hola, familia, como estás, Teresa? Como está a xente do Monte Grande? Moi ben, eso é importante. Bueno, xa imos camiño para Rianxo, cuidado aí, que me dixeron por aí que Rianxo está... Boa noite, asados. Boa noite, familia. Feliz noite de Reis. Que tal se portou ese pequerrecho? Portouse ben? Feliz noite, familia. Feliz noite de Reis, familia. Marijuli, familia, feliz noite. Feliz noite, pequena. As súas majestades xa van tendo fame, me soplan por aquí. Este ano teñen ganas, se alguén lle quere deixar algo, de churrasco. Pero queren churrasco de ternera. Feliz noite, familia. Churrasco de ternera con salsa, ¿no? Do cachelo. Do cachelo, que é por onde imos pasar agora mesmo. Que seguimos para Rianxo. Feliz noite, cachelo, feliz noite, familia. Tranquilos que hoxe non chove. Vos tranquilos. Feliz noite, amigos. Feliz camiñata. Os caramelos non se poden tirar, non nos deixa Rial. Pero imos ter no pabillón, eu creo que son 2 toneladas, 3 toneladas, di Melchor, 3 toneladas de caramelos
sen gluten e sen lactosa, para que todo o mundo que queira poida consumilos, claro que sí. Caramelos para todo o mundo, amigos. Estamos que os regalamos. Feliz noite! Mira, a autovía chea de xente, de veciños de Dodro, de Padrón, de Ribeira, da Pobra, de Boiro, de Catoira, que vayan a Rianxo. Pero onde van ir se non? Mira a saída de Rianxo como está, a tope de coches. Xa saben, Rianxo xa lumea en medio Galicia, a xente sabe que o espectáculo está en Rianxo. Familia, feliz noite. Como estades? Mais gente que Coida a nós, rodilla. Familia, feliz noite de Boa Reis. noite. E xa imos camiño ao Pazo, xa imos decir á xente do Pazo que vai saindo. Feliz noite. Amigo, feliz noite. Porque a que temos montada, Pipo xa debe estar en Rinlo, esperando por todos nós. Familia, feliz noite. Castelo non se leva ao final, non? O Castelo. Bueno, está para salir. Amigas, que tal se portaron por aquí? Boa noite, Barraca. ¡Feliz noite, pequenos! ¿Qué tal se portaron por aí? Xa está Rinlo e dixéronme que a tope, non sei que está desesperado. Ides ir a Rinlo ahora, non? Ides baixar. Temos 2 toneladas de caramelos para repartir. Boa noite, nenos do Pazo. A mansalva. 2 toneladas. Dúas, dixo Melchor que 2. Falta la luna, 2 toneladas de caramelos, Que está Pipa a palear ali na porta do Poli, que non sabemos onde metelos. Está o cruce do Paso, eu nunca vin tanta cara. Isto parece o último día de Guadalupe. Aquí ven xente de todos lados, mi país. Benvidos aos de Dodro, aos de Catoira, aos de Boiro, aos da Pobra, aos de Ribeira. Mais alá, aos de Noia, Porto do Son. Que máis me faltou? Roncesvalles, polo menos. Roncesvalles, polo menos. Benvidos a Rianxo e benvidos á cabalgata máis grande e máis importante de toda Galicia. Querido amigo David, feliz ano, feliz noite de Reis. Que dalle, que tal che sei eu. Feliz noite. Feliz noite, amigo.
Feliz noite, familia. Feliz noite de Reis. Feliz noite. Que tal se portou a xente do Pazo? Portouse ben? Portouse ben a xente do Pazo este ano? Sí, din aí ui. Feliz noite, amigas. Que tumba que dalle. Boa noite, familia. Boa noite, Lareira. Feliz noite de Reis. O apalpador anda un pouco cativo. Feliz noite, familia. Feliz ano. Pablo, feliz noite, amigo. Feliz noite, familia. Ahora poñeremos un tema dos grandes éxitos 2024. Ahora poñeremos un tema dos grandes éxitos 2024. Con todos vos. Bueno, comitiva, temos unha morea para aquí para nombrar, Teño aquí unha pila de datos. Vou ler, veña. É demasiado para ler isto. Paso. E a xente que estará no pabellón decide que queremos unha ovación tremenda para as nosas majestades, que teñen moita gana de entrar ao pabellón e de falar cos cativos e cativas de Rianxo. Traen unha de agasallos que eu non sei como tal fixeron. Que barbaridade. Boa noite, Touceda. Boa noite, familia. Bonitos calzoncillos. Non son do primar. Feliz noite. Hasta logo, Carou. Feliz noite, Carmen. Feliz noite, familia.
E a cabalgata dispónse xa a entrar na rúa de Rinlo. Recordamos, a cabalgata máis grande da historia da nosa vila, das máis grandes de Galicia. Xa quixeran moitas cidades ter a cabalgata que temos en Rianxo. Moita xente traballando, logo falaremos deles. Moitos colaboradores, a xente de obras do Concello que están todo o día de cultura traballando para a ilusión dos nosos cativos. E a deste ano, cuidado, Buah. Vaya preparando o carneiro. Teño que falar con Julio para que me... Voy a mandar carbón a Ribeiro para que lo haga. Bueno, xa de paso pedir a única dirección da Carballeira. Isto ten que ser dirección única, ensanchar as aceras, meter sitios para aparcar aquí máis coches de residentes. Imos levar unha pouca rotiña que escolas non trato máis unha galiña. Aí vamos. Ai, meu neno, meu rei, meu meiquinho, non teño arrimo nas palmas estás. Ai, meu queridinho, que frío te das. Ai, meu neno, meu rei, meu meiquinho, non tes un albergue, non tes un leitinho, sempre arrimo nas... Que tal? Portástevos ben? Sí ou non? Así me gusta. Que tal se portaron eses pequenos? Portáronse ben? Sí? E aí vamos xa entrando en Rinlo. Está cheo de xente, que barbaridade. Moitísima xente. Feliz noite, familia. Boa noite, Vítor. Cai a noite en Rianxo e faino chea de ilusión. As súas majestades xa con todo cargado absolutamente, Melchor. Que barbaridade. Temos os camellos deslombados. Os camellos veñen a tope para esta noite para que non haxa un rianxeiro, ninguna rianxeira sin un pequeno agasallo. Claro que sí.
Temazo este, Se yo poño na Chantecler, bailalo. Que? Moi ben, pois estamos dicindo Rebeca, que basicamente é a que manda aquí. Díxome, a ver se me acordo de todo, que todas as carrozas van ir para a Plaza Castelao, o que eu lle chamo campo, van ir ao campo, pero o dos Reis vai ir ao Polio, deixarnos ali, bueno, deixar as súas majestades, de paso tamén baixo eu, para non pasar moito frío, pero que poderemos sacarnos as fotos que queiramos, non é así? Sí, todas as fotos que queiramos. E recordamos que non hai prisa para entrar no pabellón, porque todos os nenos e todas as nenas van ter a oportunidade, sexa a hora que sexa, de estar cas súas majestades, que hoxe non teñen prisa ningunha. Ningunha. Boa noite, mozos! Feliz noite de Reis! Xa son as bombas de Palenque, entrada a Rianxo. Está entrando xa a cabalgata no campo e outra ainda está en Boiro, coidado. Se non vai ser a cabalgata máis grande da historia de Rianxo. Vai me vir o pau á cabeza. Pa! Hola, Antía, feliz noite! Feliz noite, familia! Boa noite, Rianxo. Feliz noite, José. Boa noite. Boa noite, Rinlo, como estades? Boa noite, Rianxo. Que tal se portaron os pequechos? Boa noite aos poteiros. Boa noite. Bueno, xuntar todo. Pap. Como que aquí non hai moito. Eu esperaría. Liceo, Capilla, Poli. Boa noite. Boa noite. Feliz noite de Rei, Rinlo. Que tal estades? Feliz noite de Reis, Alberto. Boa noite, chicas.
Feliz noite, familia. Feliz noite. Agora en grandes éxitos poñeremos unha cumbia. DJ Rebeca en cabina. Toma. Fostedes vos. Sí? Pedistes moitas cousas, a que sí? Hai que ir cedo pa a cama. Acórdate. A ver esa nena. Boa tarde, Rianxo. A ver estes nenos, que foron todos moi bons. Boa noite, chavalada, como estades? Que tal estades? Todos ben? Portáchedes vos ben? No. Familia, feliz noite. Feliz noite a todos. Boa noite, Ringlo! Feliz noite de Reis! Boa noite, Pareas tamén. Mariña, adeu. Chao, compañeiros, feliz noite. Como estades? Boa noite, Rianxo. Máquina. Feliz noite, amigos. Toma, para a alma. Toma. Corre, Carlos, é para a alma. Feliz noite. Madre mía, que temos liada no poli ahora, Melchor. Que barbaridad. Avisa a Dori. Feliz noite. Aquí é Recenda Licor Café, creo que Dori xa o levou para o pabellón. Boa noite, Rilo, como estamos? Bueno, recordar que as carrozas van ir para a praza menos esta, ¿no? Que tal, Rianxo? A dos Reis Magos, que vai ir deixar as súas majestades ao pabellón, ao mellor pabellón do mundo, ao pabellón do noso Chema, que temos unha montada ali
Ti bicha que temos montada ali arriba. Puah. Que tal, Rianxo? Todo bo? 11 millóns de luces LED. Fostedes vos? Boa noite. Son os churros. Tírame un. Un solo, un solo. Boa noite, Coulán. Gracias. Gracias, amigo. Moi boa noite, Rianxo. Como estamos? Como están os pequenos de Rianxo? Como está Toño? Estou a comer un churro. Boa noite, Rianxo. Estame chamando Julián o Conexo. Voulle coller. Boa noite, Rianxo. Hola, Juli, boas noites. Onde estades? Donde? Que desgraciado. Temos aí 2 toneladas de caramelo. 2 toneladas. 2 toneladas de caramelo sin lactosa e sin gluten. A primeiro ano da cabalgata inclusiva para todo o mundo. Familia, feliz noite de Reis. Madre mía, como está Rianxo, que orgullo, eh? Canta xente de Boiro, vexo en Rianxo hoxe. Moita xente de Boiro, de Ribeira, de Puebla, que xa sabe que a cabalgata que mole é de Rianxo. Boa noite, como estades? Queredes medio churro? É o que teño. Boas noites, familia, que tal? Mima, cantos pequenos hai aí? Boa noite, Rianxo, que tal estades? Boa noite. Boa noite, familia. Boa noite, Rianxo. Como A ver esos estades? nenos. Eu non escoito nada. Como está Rianxo? Non escoito nada. Como está Rianxo? Ahora xa empezo a escoitar algo. Temos unha montada no pabellón. Que barbaridade. Eu xa vou ir baixando. Vete usando el audio de Víctor. El audio de Víctor ¿vale? Diego, vale, sí. Ahora te ayudo a bajar, ¿vale? Te ayudo a bajar, espera. Sí, sí. Tranqui, puedo solo, Chao.
A ver qué tal por aquí. Hola chicos, chicas. Hola, ¿cómo estás? ¿Qué tal? Qué guapos estamos todas, a todos. ¿Cómo estás? Boa noite. E moitas gracias por estar aquí aguantando o frío, o calor. E a xente como nós, todo mundo pode estar aquí atrás. A ver, vou buscar a Dona Mari que me dixeron que tiene licor café. Vale. A rosquilla. Eu vou beber unha punta. Con la saúde, dos rianxeiros, das rianxeiras, que veñan todos os anos como este, toma unha rosquilla. Venga, estamos aquí. Comer e beber que non falta. Rianxo, saúde, vai con nós. ¡Qué maravilla! Duarte, ¿por dónde estás? Que no te beso. Se está comiendo chocolate. Hoy hemos dicho la carne, no probé una cosilla, Vente para aquí. Bueno, un aplauso a que vecino de primerísima Blanca, sus padres, toda esta jornada. ¿Cómo fue? Una maravilla, Maravilla. Cuando no me pasa riazo, toma de Ay, ya te digo, con más luces. Oye, tú mira qué ganas, ¿ves estas carillas? Que parece que les apetece, no sé. Hay nervios, hay tensión. Preguntámosle a alguien. Mira, saben la que necesita. Quiero que vamos a contar los pases, que los chicos están con las ganas de trabajar, también no les puedo ganar. Duro trabajo, duro trabajo. Mira, un aplauso a los pases. Ahí va. Bueno, si no nos falta hacer atención, pero no vimos entrar a las ¿Cómo están? Cerveza, me puedo tomar un chocolate. Son mágicos, No. para ver si
parece dinero. Va, 1, 2, 3. Yo creo que esto puede ser un poco. 1, 2, 3. Hay que tocarlo. Para que no quiero sobrevivir bien. Vamos con ese son, ¿vale? 1, 2, 3. El sorteo que parece padrón. Veña, vámonos, ahora vamos a tamén unha man. Veña. 1, 2, 3. Esto xa vai collendo un pouco máis de forma. Xa parece casi real. Case, Peña. O último seguro que vamos. Teñen que escoitar dentro. Non queda dúbida de que este Rianxo co último. Veña. 1, 2, 3. Los últimos serán los primeros, Estou escoitando verdad só os rapaces. Os pais están dicindo, mañá van ser as horas de todos os Para dar foto tamén, non vai estar aí atrás. No, a colaborar, ten un lista de todas. Venga por aí que están sentados, terá que cuidar un pouco máis correcto, non? 1, 2, 3. Eu non sei se escoitaría, ¿eh? Ahora vamos con mi niña, a ver si todo seguido. ¿Tres seguidos? Mira, pide hoy. Bueno, a ver, vamos a intentar. A ver, vamos 3 seguidos, ¿vale? 1, 2, 3. Sí, genial, perfecto, buenísimo. Un aplauso, ¿eh? ¡Súper aplauso para vos! Que ven salero. Pero no lo sé. Parece que le vamos practicando toda la tarde. Bueno, ¿y viste que ven salir acá en la pantalla? sí, ¿Y viste que están las colaboradores de la sí, lo vi la mano. Milocho, Villarraina, Murillo. ¿Sabes cuántas gente hay en este canal? Muchísimo para que esto salga adelante. ¿Sabes cuántas horas de trabajo que lleva el día de hoy? Madre mía, qué de seguridad. Paciencia, que hay para todo el mundo. Tenemos 2 toneladas de caramelos. Duas toneladas de vino do Concello, 2 toneladas de caramelos. Poderíamos abratar entre todos. E 200 kilos que 2 es. Más, pero que hay hospital a todos. Pero bueno, comparto con los Estamos hablando de no hay. Vale, será perfecto que esto me pasa. Hola, amigo. Hola, amigo. ¿Cómo estás? Antes de que empezáramos, ¿qué si antes de que empezáramos, sí, un saludo para la pues un saludo para gente que está en la casa, no tiene nada. A ver, ven, como Sí, estaba viendo que me gusta, estamos transmitiendo en directo.
Un montón. Cuando eu creo, se di Antía, eu creo, Amantia, creo que os súas majestades se tiveron por favor de estar aí metido. ¿Qué están cambiando ahora? Con todos vos, a súas majestades do Oriente, que por fin, agora sí, chegan ao pabellón de Rianxo na honra do noso ben querido Charo. Boa noite, benvidos a Rianxo.
Aquí son Baile Roda, Fuego Paco e Puxaina. Moitas grazas por estar, grazas sempre por estar para todo e con todos nós. Forte aplauso tamén. De 33 kilómetros por las distintas parroquias de nuestro municipio. Descubrir e disfrutar. Sen máis, deixo con Melchor que vos quere dedicar unhas palabras. Agradecemos con cariño e ilusión o que nos recibiste nesta fermosa parroquia. Viva la Viñeira. A nós tamén nos foi moita ilusión volver. Foi unha longa viaxe. E moi duro, pois para deixarnos moitos regalos, nos repartiremos entre os nenos, as nenas e os non tan nenos neste momento. Ainda me acordo, Julián, un ano, pois un chinchero de arqueología, que convertese en un gran arqueólogo a nivel Galiza. Un aplauso a todos los amigos dos amigos de México. Además, no conocemos esta vida, todas estas parroquias que se pasaron. Y son, coas súas graneiras e beiras do Uno. Leiro, coas súas praias das Conchas e do Corrón. A Saga, coas súas fermosas nenas do Río Pérez, o Monte Lieira e esa gran árbore que este ano iluminamos. Arabia, o verde do mundo de Galicia é moi fermoso. Tarragona, que foi o gusto de Castro e a terra de tantos músicos. Rianxo, que foi o porto e a súa vida literaria. Maravilloso concello. Bueno, resumos con esta noite mágica. O reino dos Oriente, Casar, Bacasar e Enrichón, temos unha versión do xefe que decir: queremos paz para que todos isto se acabe das guerras e as violencias. Sabemos para todos nós os que asumamos a terra que debemos cuidar a noche. Esta é a nosa mensaxe para o que debemos buscar. Cuidemos as penas das nacións, porque se vedes o mundo non é regulado e debemos sacar os penas do seu celular para recuperar a ilusión de todas as certificacións. Moitas gracias por vir a Rianxo. E non olvides de temporada que temos moito que traballo con esta noite. Venga, viva Rianxo! Muchas gracias, Majestade. Bueno, creo que se está preparado, ¿no? Se puede tomar los asientos, por favor. Cuidado los coquís. Tenemos pinta de un banco segundo para atrás, para no sacar los chiquillos, ¿no? Un poco... creo que ya está todo preparado, ¿no? Si no me digo lo contrario. Bueno, pues nada, vamos antes de nada a darle un fuerte aplauso a todos los que se han llevado los que está ahí, para atrás, Tarazona agarrando, Darío Suárez, Talleres de Rosa, Astromeri, Transabosa, o Club de Rianxo, a Asociación Baile Roda, Fogo Fato, Puxaina,
Carme de Leiro, a Confraría Virxe do Carme de Leiro, Transportes Alberto Quintás de Lenzo, Torrado Autos, Asociación Teatral Criaturas das Maitas, Asociación Virxe do Carme de Rianxo, Asociación Festival Rocky Ría, Asociación Amoreminha, Creade Impresión Digital, Martín Audio, Mínimo Eventos, Javi Hey, Streaming, Events, Biblioteca de Resúa, Difusión Comunicación, Restaurante Ourense, Ocesa, Infantilandia, Exclusivas Bastos, Tintorería Xeada, Autocares Moinhos, Ambulancia Nordés, e todos e cada un dos rianxeiros e rianxeiras que dun xeito ou outro colaboraron para facer un día especial, xa non só para Rianxo, sino para todos os concellos vecinos que xa miran Rianxo un pouco de envexa. Así que, para todos vos, este forte aplauso. Grazas todas. Bueno, xa estamos para menos abertos, así que, se tes un bolso ou tes unha mochila, arrímate aquí que vamos